O conselleiro do Mar amósase escéptico co Goberno central respecto á declaración de zona catastrófica dos bancos marisqueiros e reclama tamén solucións ao Executivo Nacional. A semana pasada o Senado aprobou unha moción a través da que se instaba o Goberno central a que atenda a solicitude da Xunta de declarar zona catastrófica os bancos marisqueiros afectados polas fortes chuvias deste outono. Precipitacións que ocasionaron un alto índice de mortaldade nos bivalvos. Sen embargo, o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, amosou o seu escepticismo en que o Executivo Central o aprobe. Trasladámoslle en este caso aos nosos senadores tamén que se reivindicara a petición de zona catastrófica da nosa costa, da costa coruñesa e da costa pontevedresa, por mor do acontecido nos meses de noviembre e diciembre do ano pasado, algo que foi evidente, algo que vimos todos, algo que gritaron e que alzamos a voz non solamente o sector, sino moitos grupos, pero moitos grupos que se puxeron detrás da pancarta e que despois, a maiores de poñerse detrás da pancarta, vemos que non se conseguiu nada. E refírome sobre todo porque estamos pedindo algo ao Goberno do Estado, e no Goberno do Estado está sustentado por distintos grupos políticos. Apunta que ata o momento non se conseguiu ningún tipo de axuda por parte do Goberno central. Ningún tipo de euro que axudara e que mitigara pois os efectos negativos que tiveron esas chuvias que houve a finales do ano pasado. Nós desde a Xunta de Galicia fixemos todo o posible e aportamos o noso grao de area para intentar axudar dentro das nosas posibilidades, dentro dun presuposto moito máis reducido que un presuposto estatal, pois axudarlle aos nosos mariscadores. Por outro lado, o Goberno do Estado, que é moito máis potente en canto ao seu presuposto, falamos dun presuposto que é 40 veces superior ao da Comunidade Autónoma de Galicia, pois non conseguimos ningún solo euro para axudar, en este caso, pois as nosas familias, mariscadores e mariscadoras. Villares agarda que a través desta petición realizada polo Senado se chegue ao Congreso. Porque tamén pois sexa, en este caso, recollido polo propio Goberno do Estado, que é que ten que, en este caso, aceptar e darlle esa axuda que necesita pois, o noso sector, unha axuda que levamos reivindicado xa fai casi máis de 6 meses e que non tivemos ningún tipo de resposta. A resposta é un silencio negativo que non entendemos de ninguna das maneiras. O responsable do Departamento de Mar sinala a falta de coherencia do Partido Socialista, xa que no Parlamento galego aprobou esta petición. Pero ao final, cando se traslada ao Goberno do Estado, pois ao final o grito de aquí, o aprobado aquí, ao final, pois en Madrid non surte ningún efecto. E iso é o que ten que tamén darse conta a xente. Ten que darse conta a xente ás veces que cando hai unha serie de grupos que apoian as reivindicacións tamén lle teñen que exigir que aporten algo, non solamente un gritar, cando a parte do gritar tamén poden aportar, máis que nin naide poden aportar. O sector marisqueiro está a sufrir as consecuencias desas precipitacións, xa que en numerosos puntos de Galicia apenas queda marisco para desenvolver a súa actividade.